Vai festa con saltos dourados, quéroos. Non vou compralos eu. Toma a miña coroa. Isto está feito de cartón. Dareiche a miña dourada. Queres máis, de acordo, dareiche moito ouro. Espera. Teño este pastel. Fixeno eu mesma. Non, espera, escólleme a min. Dareiche todo o diñeiro que queiras. Para. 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 Non, é meu. É meu. Damo a min. Bos días, mundo. Encántame ser princesa, especialmente a rica. Desperta. Gústame ser princesa, sexa rica ou pobre. A princesa rica só debería ter as mellores cousas. Non teño unha coroa de diamantes, pero as miñas moedas son as máis cómodas. Que horror! Non teño absolutamente nada que poñer. O teu ouro favorito. É xusto o que necesito. Vaites unha coroa dourada. Agora véxome ben, grazas. Isto é moito mellor ca antes. Interesante, irá ben cos meus zapatos. Ai, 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 funcionou. E agora a miña última peza, o meu vestido. Uau! Vaites, parezo realmente rica. Ves increíbel. Non teño un vestido bonito e elegante. Que fago? Teño unha idea. A miña riqueza é a miña creatividade e ideas. Non está mal. O meu fermoso vestido elegante está listo. Steph, ducha de moedas de ouro. Sim, senhora. Feito. Grazas, Steph. Necesito bañarme de todos os xeitos. Que é isto? Non pagaches pola auga, que? Non hai problema. Teño outra idea. Non sei que elixir. Steffi, por favor axúdame a escoller un colar para esta princesa. Si, señora. Princesa. Isto. Non, este non. Isto. Non, non está ben. Ai, meu Deus, é um verdadeiro pesadelo. Dasha, trae o mellor colar. Ai non, o meu colar. Non é un problema. Teño unha idea. Xenial. Uau, grazas, Steffi, es a mellor. Hora de poñer o meu colar favorito. Esquecinme, non teño ningún colar. Oh. Para que precisamos un colar se podo debuxalo? Imos comezar. Tan fermoso. Que? Os nosos cadernos tamén están feitos de papel. Feitos de papel. Todos os meus livros son digitais. Hora do jantar. Hora do jantar. Non. Eu non. Uau, que é isto? Un cupcake de cartón. Oh, podo probar. Tú, si. Es bastante guai, sinto terme burlado de ti. Ningún problema. Amigos. Amigos, si. Si. Steffi. María. Iván. Entrade por aí. Desfrutade da vosa estancia na prisión dourada. Déixanos saír. Déixanos saír, por favor. Non fixemos nada malo. Está ben, rapaces. Imos explorar a cela dourada. Oh, non podo escapar. Uf, definitivamente non aquí. Cun chorro dourado. Madre miña. Síntome elegante, pero realmente non axuda. Nada. Necesitamos un plan de fuga. De escapar deste lugar. E como o facemos? Xexe, alerta policial. Aquí non hai saída, así que baixade o ton na cela. Eh? Está ben. Non, non, non. Caviar negro. Isto parece moi rico. Teño moita fame. Podo ter un coco, por favor? Igual, eu tamén. Tes sorte, hoxe son amable. Grazas. Grazas. Yummy. Encántame o zume de coco. Oi, Iván, corta o ruido. Perdón. Para xa e límpao todo, Stefi, xa. Vale. Non é culpa miña. Idea. Perdón, onde está a saída? Alí. Funcionou. E onde vas? Oh, non, non funcionou. Isto é mellor. Xa non fuxirás máis, Stefi. Entendo. Agora toca ximnasio. Podes facer exercicios agora. Teño unha idea. Observádeme. Non podo crer que realmente saín. María, sabes que non podes facelo, verdade? Sí, desculpe. Oficial. Basta, agora todos volvede á vosa cela. Queda quieto e non te movas. Espera, creo que teño unha idea. Ei, garda, podo facer unha chamada, por favor? Tes só unha chamada, faina rápido. Ok. Grazas. Está todo controlado. Quen está aí? Entra. É só un bolo. Vale, podes ir? As chaves están dentro. Date présa, date présa. Vas precisar isto. Grazas. O tempo rematou. Ten coidado. Agarda un minuto. Detente. Steffi, tenta atopar as chaves dentro. Veña, veña, veña. Teño as chaves. Quitemos as esposas. Turra. Abramos finalmente a cela. Agarda, rapaces. Vexamos que hai dentro do sobre. Ok. Vai tes un mapa de fuxida da prisión. Imos. Parece que a única forma é a través da ventilación. mapa mostra tres camiños adiante. Supoño que debemos separarnos. Oh, non, non quero separarme. Rapaces, mirade o que atopei. Para que serve isto? Isto é para comunicarnos cando esteamos nos túneles. Así, podes escoitar mellor. Oh, esa é unha gran idea. Quero ir polo medio. Vou ir pola dereita. Vou ir pola esquerda. Cantas arañeiras e arañas. Ei, María, por favor, baixa o ton. Vale, perdón, Iván. Vouno conseguir, vouno conseguir. Bleg. Oh, estou atrapado, estou atrapado. Ah. Agora estou ben. Conseguímolo, conseguímolo, rapaces. Finalmente, liberdade. Oh, non. Lásers. Láser. Rapaces, sabedes que? Podemos facelo. Si, veña. Vou eu agora. A miña quenda. Hurra. Conseguimos saír. Detente aí mesmo. Que cres que é? É unha escola rica, imos entrar. Let's go! Uau, todo está feito de ouro. Xa me está gustando esta escola. Uau. Moi guai. Bos días, mentes brillantes da escola rica. É hora de estudar e prosperar. Ola. Tola. Química. Imos comezar a nosa lección de química dourada. Hoxe amosareivos o experimento da choiva de ouro. Que choiva de ouro! Imos mesturar estes dous ingredientes. Pero iso non parece ouro. Só espera e xa o verás pronto. E cando arrefríe, terás unha choiva de ouro. E agora, nenos, amosareivos como converter isto en ouro. Uau! Iso parece impresionante, pero déixame amosarche un experimento da miña escola habitual. Imos comezar. Oh, meu Deus! Mira iso. Nunca vin algo así antes. Podo tocala? Non, está moi fría. De acordo. Ben feito, Steffi, tes un A. Educación física. Escola rica. Hora de educación física. Entrade. Ben, partido de fútbol, imos empezar. Fútbol. E que é isto? Baloncesto, que comece a emoción. Vai, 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 vai. Si. Agora déixame probar. Non. Estes non parecen bolas en absoluto. Vou amosarche. Este é un fútbol real. Imos xogar, rapaces. Pero non é ouro, de acordo. Agora imos xogar ao baloncesto. Realmente gústame a túa estraña bola redonda, moi innovadora. Goza. Lección de arte. Bem, estudantes de escola rica, é hora de ser criativos. Benvidos á clase de arte. Encántame a arte. A min tamén. Oh si, imos comezar. Vou pintar o meu oso de ouro, estilo de escola rica, no? Vou sacar o meu oso en pedras preciosas de ouro. Iso é luxo, non? Espera ata que vexas a miña idea guai. Ben, vai e crea algo incrible, tes unha hora. Eu tamén teño unha hora. Let's go! Primeiro temos que darlle unha boa axitación. Está ben, amósame as túas obras mestras. Coñece o meu oso de xoias de ouro. Non é fermoso? Agora mira o meu oso pintado de ouro. Igual ca min. Mira o meu oso con estilo de superhéroe. Uau, que único e creativo, Steffi, iso é un sobresaliente. Oh, grazas. Eh. Hora do xantar. Vémonos no xantar. Okay. Hello. Benvido ao comedor de ouro, que podo ofrecerche hoxe? To, podo por favor ter unha hamburguesa dourada con patacas fritas, nuggets dourados e donuts dourados? O mesmo. Eu tamén, eu tamén. E un donut dourado. Toda a túa comida está feita de ouro. Si, Steffi, que che gustaría? Podo ter unha mazá dourada, por favor? Por suposto, Steph. Ew. Sabes que realmente estou ben, grazas. Esta broma vai ser épica. Ola, rapaces, non teño nada que facer, podo unirme a vós. Si, claro, sente. Ah, serpe, quítao. Sinto, foi só unha broma. Está ben, perdóote, pero por favor non o fagas de novo. Teño comida de verdade. Comida de verdade, que queres dicir? Déixame mostrarche. Incluso poderías probalo se queres. Delicioso. Bo apetito. Fonética. Imos comezar a nosa lección de fonética. Que estás a facer? Está ben, rapaces, repetide despois de min, A, B. C, D, E, F. D, E, F. Que pasa, Steffi? Non tes os teus adhesivos de letras douradas. Tómao. Grazas, G, I. Imos continuar. E, I, Y, A, B, Q, D, F, E, I, Y. O, P, P. Quen fixo isto? Non fun eu, prométollo, eles comezaron. Steffi, o director quere verte, xa. Si, por suposto. Ven aquí, Steffi. Hola, director. Hola. Escoitei moitas cousas boas sobre ti dos nosos profesores e quería preguntarche se considerarías quedar connosco. Encantaríame quedar, pero o meu mundo me necesita. Por certo, tes un bigote terrible, voume. En serio? Excuse me? Encántame o meu mundo, a minha escola, os meus amigos. Ai, os deberes, teño que irme.